Hola, como estamos? Hai vos xente que goza co seu traballo. E eu somos un deles, A verdade é que non me ven á cabeza un traballo que poida facer máis a gusto que o de carteiro. Ainda que tamén ten as súas pegas. Por exemplo, o que me pasou hoxe, ter que andar kilómetros e kilómetros con zapatos novos, que me van aí esmagando os pés. Pero, aínda así, paga a pena ser carteiro. Porque paseas, coñeces a xente. Acordades vos de Carmela? Carmela, sí, a sobrinha de Alfonso. Un pouco. O veterinario. Pois, a verdade é que non estaba no seu mellor momento. Había un ano que se separara do home. Eu non sei que lle pasaría pola cabeza cando decidiu volver para aquí, para Miranda, o lugar onde naceu. Aí a tedes, a vila de Miranda. Moi bonita. Ola, xa está vista. Agora podemos marchar para Vigo. Ai, pero o que está claro é que aos fillos non lles fixo gracia ningunha idea, Non, O tío Alfonso ten pinta de ser un pesado. Como mamá debe ser de familia. Sabes cantos anos ten o vello? 65. A que é unha pasada. Que agobio. Que imos facer aquí metidos toda a fin de semana? Sento diante o lume e miro como arda a leña. Ademais, non hai tempo para ver a tele habendo tantas cousas para ver en Miranda. Veña. A Alfonso non lle faltaba razón ninguna. Quen lle ia dicir a Brais que en Miranda acabaría atopando todo canto un pícaro de 10 anos pode pedir? Coidado, madrileño. Que non son madrileño. Pois non lle xogo mal, Atopou amigos. Oh, que carallo! Pero que lle facedes esa máquina? Por que a movedes así? Por nada. Non, por nada non. É que tragou unha moeda e non a devolve. E non me podedes avisar? Eu non sei se sodes parvos ou estades taladrados, Viviu grandes emocións. Fixo! Vamos, vamos. E aventuras. Veña, corre! A ver como saes desta! Se cadra non tan inocentes como un podería pensar, pero aos pícaros perdóase todo. Onde vai? Teño os pantalóns! Xa virás por eles cando canses de andar co cu ao aire, Valdreu! Pero o máis importante que descubriu Brais en Miranda foi a verdadeira amistade. Vas pagar, case me collan pola túa culpa. Veña, home, que non foi para tanto. Que non foi para tanto? Como se che ocorre pecharme a cancela da igrexa? Eu que sei, será porque levo demo dentro. É o que di miña mãe. A complicidade coa persoa que eu menos podería imaginar. Adeu, rapaz. Adeus, Alfonso. Sei non ben, Eu tamén. Vas volver? Non sei. Supoño que sí. E senón, me verti a Vigo. En canto saco o carné de conducir, vou. Ai, a Brais non lle puido ir mellor, pero... E Bea, a súa irmá? Que pode haber de interesante nunha pequena vila do interior para unha moza de 16 anos? Invítate a tomar algo. Imos aquí. O dono é moi bo tipo. Somos amigos. Xa che dixen que non. É que non te das por vencido. Non. Pois sí, efectivamente, é un mozo. Que mellor cousa se pode pedir a eses anos? Es ben insistente. O primeiro amor. Aos 16 anos é imposible non estar namorado, Son amores cheos de paixón, intensos, e polo que eu sei, eternos. Ainda que nada máis que dure unhas poucas semanas. Hola, Alfonso. Oye, perdón. Nada, non foi nada. Antón, Carmela. E se cadra son amores que nunca morren. Perviven agochados no recordo e acompáñannos toda a vida. E ás veces, un breve encontro, unhas miradas que se cruzan, pois, fannos sentir outra vez a intensidade daquel momento que queremos esquecer. Antón. Carmela. O encontro de Carmela con Antón reviviu aquel sentimento esquecido. Pero pareceme a min que ese non foi o motivo polo que Carmela decidiu volver a Miranda. O motivo é algo máis oculto. Algo agochado na memoria. Sempre que veño teño ganas de velo outra vez, pero nunca está. Quen? O ourizo. Que ourizo?
Tanto ten. Se cadra, o desexo de se atopar consigo mesma é co lugar ao que pertence. Son veterinaria. Teño o título colgado na parede da miña casa en Vigo. Hai en Vigo. Xa, se teño oído que en Vigo hai moitas vacas. Ou a necesidade de recuperar todo o que deixou no camiño. Ainda que con algúns atrancos e complicacións. Igual nin sequera ela sabía o que veu buscar a Miranda. Pero o certo é que atopou algo moi importante que perdera hai moitos anos. O respeto dos seus fillos e dela mesma. Ahora, tira ahora. ¡Carajo! ¡Dale, Carmela! Pero tira máis. Aí está. En fin, Carmela e os fillos se atoparon en Miranda todo o que andaban buscando. Agora o que fai falta é que non se equivocaran, que todo pode ser. Ya ver logo como lles vai por esta terra de Miranda. Pero que faz? Que fai aí a miña máquina? Coordenador, xa non vas necesitar ese aparato vello. Pero si é unha máquina boísima. Leva traballando 40 anos sin problemas. Pois logo ten ben merecida a xubilación. Por aquí. Pero que ven aí un morto. Xa verás que pasado, Alfonso. 21 polgadas. Con cuidado. Pousada aquí, diante da chiminea. Deso nada. Non ides tapar a miña cheminea con ese trebello do demo. Xa verás, só. É moito mellor que mirar como un paspán pro lume. Tanto me ten. A min gústame mirar polo lume como un paspán. A ver, que pesa Dios. Está ben, Pois agora que queda aí dentro do sofá. Vou quitar estas cousas do meu cuarto para lle facer sitio ás miñas. Onde as meto? Deixas arriba no fallado. Vale. Queres que suba eso tamén? O qué? Ese traste. Se cadre ao seu sitio. Non sabe lo feliz que estou de volver a esta casa. E eu de que viñerades. En fin. Pero que debo eso? Olvi, xurrón! A que é moito? Apague eso dunha vez! Fala máis forte que non te escoito! Aquí, cando chegan veciños novos, sempre é unha novidade. E ás veces pode traer algún que outro inconveniente. Sobre todo, cando algún dos que xa estaban aquí non está disposto a ceder ningún anaquiño do seu para facerlle sitio aos que acaban de chegar. É chivos unha historia. Que faz aínda así? Vai a tele. Pero sabes que hora é? Veña, vaite vestir que vas chegar tarde o primeiro día de clase. Pero teño que ir hoxe xa. Pero xa ainda chegamos onte. Sí, e por eso non fuches onte. Pero hoxe non hai excusa. Pero
Pero seguro que non me deixan entrar. Non podo aparecer ali así como así. Non hai problema, xa falei onte con Ana, a directora, e dixo que podíades empezar hoxe. Pero como vou ir se non estou matriculado? Eso non se pode facer, mamá. Xa estás matriculado, Brais. Como? Sen consultarmo? Perdoa, mamá, pero ti non podes facer coa miña vida o que che pete. Déixate de contos, Brais. Sabías de sobra que hoxe empezabas na escola, así que vai para arriba e prepárate. Bo. Veña andando. Vai para arriba e prepárate. Alfonso, non te tiñas que molestar, home. O almorzo facío eu. Non me molestia. Fago porque quero almorzar. Pero podía o facer eu. Ademais, quentar o leite no microondas e meter o pan no torrador faise nun tris. Enchufar un aparato deses á corrente para quentar un pouco de pan é máis un atraso con adianto. Pois sabes o que che digo? Que tes razón. Ademais, hainche boísimas. Bos días. Que? Nerviosa polo primeiro día na escola nova? E por que estar nerviosa? Carai, que boa pinta, Alfonso, como as fas? Vai ser. O lume, como se fixo toda a vida. Que curioso. É tardísimo. Tes razón. Valle meter presa a teu irmán mentre eu vou acendendo o coche. E que fas? Non pensarás levarnos ti á escola? E logo, por que non? Mamá, vou ao instituto, non á gardería. Vou andando. Está ben, pero polo menos espera por teu irmán. Mamá, non sei se terei algo de febre. Oi, sí, botas fume polas orellas. Se sabía que non ia explicar. Brais, unha cousa, pórtate ben. Polo menos intento, vale? Veña, para ti tamén o primeiro día. Así que móvete, que hai que traballar. Eu xa estou preparada, esperando que me chamen. Que te chamen. Tú pensas que a xente de Miranda vai confiar así como así nunha rapaza da cidade que acaba de chegar e sin experiencia ninguna? Tes razón. Vou ir polas granxas para me presentar. Déixate de granxas. A miña sobrina non vai pedindo polas portas como un concelleiro en tempo de eleccións. O que tens que facer é deixarte ver. Deixarme ver. Sí, xa te explico polo camiño. Veña. Miña nai, seguro que aquí hai fantasmas. Home, parece un cárcere, pero non é para tanto. Parece a casa dos horrores. E vámola clara. Ata logo, nano. Que me ia decir a min que Bea iba a quedar aquí. E ainda por riba no mesmo instituto na mesma clase. Non sei que lle podo dicir. Pois pensa algo así e caiche ben. Abur. Que hai, Mingos? Xa non era Fuco? Sí, tiña algo que facer. Pero non te preocupes, xa o verás na clase. Alegro-me moito de que estés aquí. Eu tamén. Hola. Que tal? Por aquí, sabes, quen ia dicir que estaríamos xuntos na mesma clase. Sí. Está libre? No, non. É de Mingos. Verdade, Mingos? Teu sitio. Ah, sí. Mellor falamos Bos días. Vale. Beatriz, espera un momentiño, non sentes aínda, por favor. Ven aquí. Vexo que xa coñeces a algúns dos teus compañeiros, pero hai outros aos que non. Preséntovos a Beatriz Ares, que se vai incorporar agora ao curso. Hola. Bea é de Vigo, aínda que a súa familia é daqui. Por certo, dalle recordos a tua mai. Bueno, que che parece se nos contas algo de ti a todos nós para que te coñezamos un pouco mellor? Sí, claro. Hola, chámame Bea. Unha das cousas que máis me gusta é navegar. En Vigo saía nun veleiro que tiñan uns amigos e encantábame. Tamén me gustan os animais, sobre todo os cabalos. E o cine. Un dos meus actores favoritos é Tom Cruise. Gústame tamén a música, non é porque o diga, pero presumo de telo oído moi ben educado. Sempre lle deixa o asento a xente maior no bus. Tamén me gusta a natureza, ler, pasear polo campo e cousas polo estilo. Bueno, pois aquí tes montas galla pros teus paseos, Silencio. Gracias, Bea. Podes sentar xa. Bueno, hoxe imos comezar co Rexurdimento, que é o momento máis importante da literatura galega despois da etapa medieval. Fixen o ridículo, tía. Non sei como puiden dicir tantas parvadas xuntas. A xente vai pensar que son un imbécil. Non lles fagas caso, son uns túzaros. Pobre Brais, ese sí que debe de estar pasando mal.
despois de párvulos entrei nun colexio en Vigo. Ali non lles caía moi ben os profesores. E mira que eu nunca lles fixen nada. Menos a unha, que lle puxen un petardo na cadeira e case morre coa impresión. Expulsaron uns días. Se non aguanto unha broma que non se meta a profesora. Aquí non expulsan a xente, verdade, profe? Non, home, non. Moitas gracias, Brais. Podes sentar. Ben, abride o libro na páxina 87. Profe, esquecíme de lles contar unha cousa aos meus compañeiros. Se la contarás no recreo. Deixo que siga, Xan, que aquí non sabemos como son os colexios en Vigo. É certo, eu sempre quixen saber se ali teñen o mesmo horario que aquí. Veña, vale. Pois sí, temos o mesmo horario, pero agora vou vos contar cando atoei os lavabos de todo o colexio. Saía toda a auga por fora, pero por sorte non me pillaron, porque se miña nai chegase a ver que fun eu dos váteres, tiñame castigado un mes. Onde imos? Non queres traballar? Sí. Pois a xente ten que te ver. Senón ninguén te vai chamar se non te coñece. Xa. E ti é o encargado de presentarme. E pareceche mal? Non, home, pero gustaríame que a xente me chamase por ser boa veterinaria, non por ser sobrinha túa. Pois como non lles mires as vacas con xeito, me parece que inda que sea a sobrinha do Papa non te van chamar. Deixarse ver. Un pode vir de fora de moitos xeitos. Como un turista, como un inmigrante, como un invasor. Pero se o que un quere é que o acepten o antes posible, o mellor é parecer que é daqui de toda a vida. Ten que coñecer a xente e a facerse as súas pequenas, como diría eu, as súas pequenas rarezas. Bos días, don Alfonso e compañía. Hola, Servando. Coñece a miña sobrinha? Hola, como estás? Son Carmela Carballo, a nova veterinaria. Ah, É a filla de meu irmán Ramón. encantado de coñecela. Benvida. Bueno, e que contades? Como vos vai? Pois como sempre, don Alfonso. Eu estou ben, pero a este doenlle un pouquiño os oídos. Hai que coidarse, a ser polo cambio de tempo. Allá leva, é o que lle digo eu. Pero é como que non o ten. Porque como lle doen tantos oídos, case non oe cando lle digo. Entende, don Alfonso? Perfectamente, Servando. Bueno, nosotros imos ao Val das Viúvas. Que vos vaya ben. Mellorarse, Roque, mellorarse. Con quen falaba? Con Roque, un amigo invisible que ten. Pobre home. Podemos asegurar que non o vemos, pero non que non exista. Como vai existir? Que máis dá, se non lle fai mal a ninguén. Veña, imos tomar un café ás Viúvas. Deixaban caixas que nin que foran meter un rexemento na casa. Pois eu alégrome que decidira quedar. Home, claro, tú gañas un cliente, pero a min vai-me arruinar a vida, virtudiñas. Sí, home, sí. A vida de marqués que levas vai ir pro carallo. É logo que estou dicindo. Boas. Boas. Bos días. Bos días. Ben co vello. Bos días, Silvino. Alégrome de verte outra vez. E tú que fas aquí? Veño para quedar. Iso ainda está por ver, Ter, tú. Non lle fagas caso. Só te quero asustar. Silvina é algo revirado, pero no fondo é boa xente. Eso non quere dicir que sexa un cacho de pan. Tú sempre igual. Está ela asustada demais e vas tú rematar o conto. Eu só digo a verdade. Sí. Non, pois non che está, Andrés. Acaba de sair agora mesmiño. Veña, aí de mirar alguén a ver se vedes a Silvino, ó. É Andrés da Laxe, ten unha vaca mala. Deixa. Andrés. Non, son Alfonso. Non, eu xa non estou para eses trotes. Sí, non te preocupes, mando cheo alguén. Vale. Hasta logo. Que che dixe? Hai que empezar polo bar. Pero ese home chamou a Silvino. Pero Silvino non está, hai unha ausencia. Veña, apura que é moi impaciente. Sí, pero é que... Veña. Vas pola estrada de Lugo. Collo o desvío de Vilantime. Chegas ao muiño de Cabanas e ali preguntas por Laique. Ti non ves? Non, vas ti soa. Eu xa estou retirado. Explico outra vez por onde tes que ir. Sí. Vas pola estrada de Lugo. Collo o desvío de Vilantime. Chegas Xa ao muiño de verás Cabanas. cando Silvino saiba todo isto. E ali preguntas por Laique. A guerra.
Boas. Bo día, son Carmela Carballo. Mire que é difícil dar co sitio. Nunca tivemos problemas. Son a nova veterinaria. É a que manda Alfonso. Sí, son a sobriña de Alfonso. É sobriña de Alfonso. Non sabía que tivera ningunha sobriña. Alfonso sí que sabía tratar os animais. Xa verá como eu tamén me fago amiga das vacas. É broma, home. En serio, eu tamén son veterinaria. Eu non digo que non. Só digo que non a coñezo de nada. Xa, non me coñece, home, pero eso... Tanto ten. Non se preocupen. Encantada de coñecelos. Hola, Carmela. Hola, Antón. Que fas por aquí? Vim falar con Andrés e con María dos fertilizantes para o millo. E tú? Dixéronme que tiñan unha vaca mala, pero como o señor non me coñece, eu entendo que... Andrés, traballa ben e ten experiencia. Deixalle ver a vaca. A ver, non señais tú, Zaros, que manda Alfonso. Vente por aquí. A vaca está na corte. Non se vai a arrepentir, xa verá. Tú pensas que esta sabe o que fai? Penso que sí, sí. Aquí tes, guapa. Benvida, Esta invita a casa. Pero eso sí, as que bebas de aquí adiante, págalas tú. De acordo? Gracias. Leva todo o día evitándome. Non sei por que teu irmán se porta así comigo. O que non sei é como tú lle segues falando despois do que fixo. Do que fixo? De que falas? De que vou falar? Non che contou, verdade? O que? Ademais de falso cobarde. Pero que pasa? Mellor que che contei. Aí o tes. Hola, Bea. Que tal? Mara, este é Bea. Vai na miña clase. Hola, son Mara, moza de Fuco. Hola. Metralla! Xa volví! Es un cabrón. Eu non sabía como dicircho. Pois non é difícil. Só tiñas que decir que tiñas moza. Pero eu esquecime dela cando te ven a ti. En canto volveu ela, esquecicheste de min. Non podo deixar a Mara así como así. Levamos casi un ano. Pero ti gustasme. Gustasme de verdade, xúrocho. Como pode ser tan mamón? Bea, espera. Fuco, que fas? Nada. Xa vou. Vosotros nin sodes amigos, nin sodes nada, non tedes nai ou que? Non é para poñerse así, ó. Quitades o pan a un daqui para darlle a unha de fora. Pero se é filla de Moncho, home. E eu que son? Fillo dunha cadela? Veña, Silvino, a rapaza non fixo nada. E ten todo o dereito do mundo a facer o que queira. Madia leva. E ademais ten carreira. Pero que carreira, nin que carreira. Mira de non meterte en problemas. Problemas de que é listo do carallo. Intrusismo, fraude, estafa, falsificación... Pero tú toleaches ou que? Ten toda a razón. Ela é veterinaria e tú non. E punto. Acabouse de tratar os bichos ao tuntún. Ai, ao tuntún! Dormindo. Fíxate ben o que che digo, dormindo. Sei eu máis de tratar os animais que a señorita esa. Silviniño, xa hai traballo para todos, home. É máis que vai haber virtudes, sobre todo para a Garda Civil, cando me veña a buscar despois do que vou facer. Ai, que carallo, Silvino, comes os demos a un. Mira tú, poñerse así porque che quiten o traballo. Se ainda é porque che fan traballar demais. Ai, canto vicio hai no mundo. Bota aí, virtudes. Non comía o penso, así que pensei que podería ser unha cetose, pero descarteino despois de auscultarlle o estómago. E que tiña? Calleiro dilatado. E tiño desplazado? Non, seguía no seu sitio. Onde carallo estará? Brais. Vouche lavar a boca con xabrón. E que lle deches? Unha dieta de erva seca durante un día e que non comese nada dosilo. Moi ben, moi ben. Ese é o tratamento.
Que demo isto? Ai, por fin apareceu. Gracias, Alfonso, vou xogar un pouco. Un momento, ti non tes deberes nin nada. Nada, a escola esta é un chollo. E os mestres son tremendos. Caínlles moi ben a todos. Ois tú, estás facendo que non me chame ninguén. Andas fozando aquí e ali. Deixaste ver polo bar das viúvas. Pero tú sabes quen son eu. Eu son Silvino Besteiro, así que xa podes ir collendo as túas cousas e volvendo por onde viñaches. Non che consinto que veñas berrar a miña casa. Fora daqui, Silvino. Tú cala que a cousa é coa doutora, non é contigo. Fora da miña casa. Non, Alfonso, non te metas. Ten razón. A cousa é entre Silvino e máis eu. E agora, tócame falar a min. Primeiro, eu non fixen nada para que a xente non te chame a ti. Segundo, eu non fozo. Terceiro, non vou marchar. E cuarto, non me volvas chamar doutora. Chámome Carmela Carballo. Ai, queres guerra, Non, home, non quero guerra. As cousas pódense falar, si... No, pois se queres guerra, vala ter, carallo, se vas ter. Pero se lle dixen que non. É como te colla fozando nunha das miñas vacas. Vas tú saber quen son eu, Eu, como te colla fozando nas vacas de calquera, vouche poñer unha denuncia por intrusismo, que che vai caer o pelo. Pero que denuncia, ni que carallo? Boas noites, Silvino. Veña, veña, Brais. Levo agora emitido e eu teño que entrar urgentemente. Brais, apura. Veña, que demo faz aí dentro? Peinearme. Sí, es boa peza tú. Seguro que estás xogando cos xogos eses dos marcianitos. Veña, Brais. Vea, esperta, que vas chegar tarde a clase. Vea, é moi tarde. Déixame en paz, mamá. Non me encontro ben. Que che pasa? Non me pasa nada. Xa, pois daquela érguete e prepárate para ir ao instituto. Non quero volver máis a ese sitio. Por qué? É o peor instituto do mundo. Ademais, ríense de min. Eu pensei que fixeras amigos, o rapaz ese Fuco. Ese é o peor de todos, non me fales del. Brais. Mamá, quero volver para Vigo. Non sei que facemos aquí. Pero se acabamos de chegar. Estou farta. Sabes que non podes cambiar de idea dun día para outro. A decisión de quedar aquí tomámola entre todos. Brais e ti quedades se queredes. Eu podo vivir con papá. Eso terémolo que falar con teu pai. Eu non te vou obrigar a quedar aquí a desgusto. Pero se vas cambiar de lugar cada vez que un rapaz que che gusta non che fai caso, xa te podes ir preparando para dar a volta ao mundo. É quen dixo que me gustase o imbécil de Fuco? Eu non falei de Fuco, dixéchelo ti. Podes facer dúas cousas. Unha quedar todo o día na cama e chorar. E outra, erguerte, sair e demostrarlle ao Fuco ese ao resto o que vales. Ti decides. Xa verás dentro de 50 anos o que ten a próstata dun vello. Sai dunha vez. Brais, deixen entrar o tío Alfonso. Outro día no paraíso. Non creas que agora é educación física. E logo, non vos gusta? É mellor que as mates, non? Se ten a víbora de profesora, non. A víbora é unha asasina. Unha psicópata. Os que están tolos e matan xente chámanse psicópatas. Hai que andar con olla. Sí, coa víbora non te podes pasar. Non será para tanto. Se das enganado a un, enganalos a todos. E a víbora esa non pode ser peor que os profes que tiñan eu en Vigo. A víbora. A tipa esa poña o firme. Bos días. Chámame Brais Ares, son o novo.
Digoche que estou firme da bondo ou queres que me poña máis? Máis abaixo, me que trefe. E apura, que só che quedan 25 voltas ao gimnasio. Mira que yo dixen, Pois Brais estáse afacendo a isto sen ningún problema. A Bea custalle máis. Tamén inflúe a idade, claro. Seguramente aos 16 anos eu era como ela, pero vai ti saber. Xa nin me lembro. Digo, acórdome ben. Que? Moito mellor que cos tenis, ou? Quédame ben. Muller, seguramente xa caese mellor uns zapatos italianos de deseño, pero xa non nos quedan. O que importa é que agora vou poder andar pola lama sen poñer os pés perdidos. Andrés quedou encantado. Mira unha cousa, Antón. O meu primeiro día de traballo saiu ben. E ainda non che dei as gracias. Se non é por ti, non me deixaba nin achegarme á vaca. Non me estás quedar. Miranda precisa un bo veterinario. Se todo o mundo pensase o mesmo que a ti. Dilo por Silvino. Onte veu a nosa casa e non sabe la que montou. Ameazoume. Polo visto estamos en guerra. Pois anda continuo. Silvino é un bon home. E a verdade é que ten moi boa mau cos animais, pero... Pero que? Que é un pouco revirado por veces. Sí, son eu, sí. E logo que é? Sí, sí. Non creo que teña problemas para chegar ao sitio, non. Sí, moi ben, sí. Agora mesmo vou. Ata logo. Tiñas razón. Polo que se ve, Andrés quedou contento co traballo e anda recomendándome por aí. Sabes onde queda isto? Sí. É a casa de Rosa do Ferreiro. Unha das que sempre chama a Silvino. Pois hoxe chamoume a min. Como fago para ir? Pois tens que dar unha boa volta. Colles polo camiño da Pena. E chegas onde era antes a casa do xuiz. Hai unha mala dereita. Subes e como a 2 kilómetros. Un niño de casas. E quedou caladiña como un peto. Puxenlle as cousas claras. Ainda está a denunciar. O que, non che digo que teño dominada. Seguro que xa anda facendo as maletas. Desde logo, tú pareces parvo. Non ves que é veterinaria. É que a mí non me fai falta carreira ningunha para saber o que ten un animal, Levo toda a vida entre eles e sei moi ben o que teñen e o que non teñen. A experiencia, Eladia. Experiencia tamén teño eu. E mira, aquí, inútil. Sí, experiencia de estar todo o día apoiado no mostrador. Non te rías da miña desgracia, que estou de baixa. Que faz? Eso digo eu, non ves que me poden chamar en calquera momento. Teño que estar pendente da xente, Eladia. Home, Silvino, acabo de ver a túa amiga a veterinaria ia para casa de Rosa do Ferreiro. Hai moito. Agora mesmo, perdeuse polo camiño. É seguro que lle dixaches por onde tiña que ir, non? Vou vos meter unha patada no cu a ti e máis ela, que ides chegar a Vigo cagando chispas. Se vou polo camiño do río, igual ainda chego antes que ela. Xa te dixen que estaba tolo. É a primeira vez que me fan algo así. Pois isto non foi nada. A min colgoume unha vez boca abaixo. Deixa, non o quero saber. Espero que o pase tan mal como me fixo pasar a min. Pois non sei que máis lle podes facer tú a víbora. Non hai quen lle pode dentro do colexio. Vai máis pagar. Ei, mira de ali. Que lle paso? Eu que sei. É un canciño. Ostras, teñen de un can. Sí, tenlle medo aos animais. Ya hai xente que lle ten medo aos ascensores, aos avións, ás alturas. E Paula tenlle aos animais. Que pasado? Sí, pero non burriades dela, porque lle pode pasar a calquera, vale? Vale, vale. A ver, Rosa, imos ver logo que lle pasa ao coche ese, ó. Pero que faz tú aquí? Eso tería hecho que preguntar eu a ti. Quen che deu bala neste enterro como te presentas así na casa dun veciño? Silvino, mira que te teño avisado. Vou te ter que denunciar. E logo por qué? Por intrusismo. Alto aí, é un momentiño que eu pasaba por aquí de casualidade. Eu non é Rosa. Cando se trata de axudar a un veciño no que poida, aquí estou eu, o primeiro. Eso estaría moi ben se non cobrases por facelo. Cobrar eu? Falta o primeiro día, así cae aquí redondo, eu non é Rosa.
que? Bueno, mulleriña, Rosa, home, todos temos que vivir. As 3.000 pesetas son polo desprazamento. Tes máis conto, Silvino? A ver, a min tanto me ten quen vai atender o cocho. Pero hai que ir, porque vai morrer afogado. Pero un momentiño, Rosa, conto é o que tes tú, que lles andas a roubar o pan aos pobres como a min, carallo. Os estafadores como a ti quererás dicir. Estafador? Eu non lle roubei un peso a ninguén na vida, eh? Pero como que Pensa que che teño medo a ti? Eu non dixo nada de medo para empezar. Se metes Que algo non que dicir, podes que fa? exercer, Silvino. Non preguntes se vai chamar o veterinario da pastoriza, anda. Facendo como fas ti nos bichos. Pero levo toda a vida vivindo desto, toda a vida cuidándolle os animais. O cocho a xente morrendo de e aquí. estes E dous ves ti discutindo. agora, Eu a ti non che teño que dar explicacións ningunha. Oíches? Non, a min non. Ningunha. A Garda Civil, Ai, entendes? a Garda Civil, mira que medo lle teño. Pero tú... Dame un misto que teño pitillo listo. Non me queimes o sofá, que ainda vas montar un Cristo. Es ben cutre agarrao, es ben fillo do Evaristo. Dame un misto, dame un misto. Eu sei que non ias vir. Como non me lleches hoxe a clase, tiña que acabar unhas cousas pendentes. Así que ese é o grupo de Fuco. Non tocan mal, verdade? Tampouco é que toquen ben. Hola, como estades? Ben. Que vea, que en Vigo non hai músicos como estes, eh? E se os hai non os coñezo, por sorte. Vigo e Miranda teñen en común a mente musical. Xa nos 80, cando foron da movida, disputábase a supremacía entre as dúas. E no tema do heavy, por suposto, gañou Miranda. Sí. Fuco. Espera. Se queres que falemos, podemos sair afora. Non fai falta, está todo claro. E que? Que che pareceu? Non está mal. Non, en serio, gustan máis críticas sinceras. Queres que te faga unha crítica sincera? Pois, a verdade, creo que a algún dos músicos lle falta algo de sentimento. Todo o que fai soa un pouco falso. O ves, Mazaroco, que che digo eu sempre. Hai que meterlle máis distorsión, máis corazón á música. Creo que non fala da música. Ai, non. É logo de que pensas que falo. Mira, pode que haxa cousas que non me tome en serio, pero a música para min é o máis importante. Eu tomo todo en serio. A música é todo o demais. Do outro non creo que haxa nada que falar. Vale, pois falemos de música. Ai, non sei. Teño medo de non estar ao teu nivel, como te lo ido tan ben educado. Non o sabes ti ben. Pero que carallo van facer estes agora? Moito mellor así, non? Non estivo mal. Non estivo mal, para vir dume que trefe como a ti. Vistes? Esta é a guerra. Dame un misto que teño pitillo listo. Non me queimes o sofá, que ainda vas montar un Cristo. Es ben cutre agarrao, es ben fillo do Evaristo. Dame un misto, ti non te pases de listo.
Son como a pícaros. Quen levará a quen polo seu rego? Ningún. A ver se amañara algún día. Vou falar con ela. Outro café, Carmelo? Non, ben me chega este. Chío, é mellor que marches para a casa, que aquí non te vai chamar ninguén. Eso xa veremos. Marquesa do carallo. Que dixeches? Que dixeches? Estás xorda ou que andas mal dos oídos? Mellor eso que non ter sentido enganar a xente. Que me sobra a min é sentido. Non sei se estarán ao tanto deso no cuartel. Xa empezamos co Non cuartel. empezo, acabo. Esta é a última vez que cho digo. Como te volva a topar nunha corte, vou á Garda Civil. Quedas avisado. Pero tú pensas que a Garda Civil lle fai caso a calquera ou que? Pero tú que eres unha cobarde, ó. Se Non. tes algo que dicir, dimo a cara, Son unha cobarde, Andas por por qué? detrás. Pois sí, é a guerra. Guerra de amores, guerra polo traballo. Nas guerras, uns perden máis e outros perden menos. Pero ao final nunca hai gañadores, ou? E sobre todo cando son guerras como estas, que non están calculadas. Claro que hai xente que se sabe organizar para buscar a mellor maneira de gañar perdendo o menos posible. Eses son os auténticos estrategas. É un rato? Non sei, se cadra colle na mata, non lle non ten a culpa. Xa. Xinzo de Limia mudou as ancas de Ra en deleite propagada. Para que poño da televisión se non a vedes? Fai compañía. Xa. É un liscanzo. O mesmo que a corrato, xa sei. Unha vaca. Pero tú, como imos meter unha vaca no instituto? Ou unha cabra? Non, animais grandes e vivos non. É moi difícil. Pois mortos. Como imos matar unha vaca para meterla no despacho? Ademais, ten que pesar moito. É certo, pero temos que atopar algo. Un animal que me meta moito medo. Pero que? Ai, mi má! Que é eso? Non a virades? É a cabeza do Boca Negra. Un xabarí que mataba locura máis eu. Parece un demo. Vou ter que metela no fallao. Aquí non hai sitio para nada. Xo dicía Maquiavelo, home, hai que ter mau esquerda. O que había que ter era dúas maus para esganala. Se foses un pouco listo, amañábalo o asunto dunha vez. Se fose un pouco listo, mulleres o xa. Eu non lle vexo chiste, estánme amargando a vida e vosotros de carallada. Veña, Silvino, as cousas hai nas que falar, ó. Pero que falar nin que falar, coa toza era esa. Ademais, ela odiame, xa se lle ve nos ollos. Ti non sabes como me mira. É odio puro. Ti non lle digas nada, pero ás veces dame medo. Eu creo que debedes falar. A fin e ao cabo... Que? Pois que Silvino leva toda a vida facendo o mesmo. Que hai que capar un boi, ali está el. Que hai que matar un rancho, ali está el, o mesmo que se... E que queres? Que lle deixe o posto? Non, non é eso. Pero se cadra podedes, non sei, colaborar. Colaborar? Colaborar eu? Coa tuza era esa? Cá? Non é mala idea. Non o, hai nas peores. Botarlle sal ao vermú, por exemplo. Non tes outra, Silvino. Cando veñen así do revés hai que tragar. Sabede lo que vos digo, non traballo eu coa amargada esa nin morto de 7 días. Nin tola fago eu nada con ese animal. Tiña lo que ver de pícaro, xa daquela era un fenómeno cos animais. Eu tiña un can. Pois alégrome polo teu can. Pero os tempos cambian, Antón. Agora hai veterinarios, xente que quere traballar facendo o que sabe facer. El tamén quere traballar. Pois que sache. Bueno, carallo. E xa empezo a estar farta deste asunto. Ata logo. Carmela. Aprendín de pequena, levo toda a vida tocando. Ben, se che nota, é moito como tocas. O que quedou abarallado. E vas tocar hoxe? Non sei, depende. facendo? Eu? Probando a moto que anda algo fodida, ou non o ves? Silvino, estásme perseguindo. Eso é ilegal.
Eu non persigo a ninguén, ando de paseo, que o camiño é de todos, Mira, eu non quero ter problemas con ninguén. Acabo de chegar a Miranda e quero vivir tranquila. Vivir e traballar. Igualiño que a min, o que quero vivir tranquilo sen que ninguén me veña a roubar o que é meu. Eu non che ando roubando nada, Silvino. Ai, non? Pois desde hai 2 días non me chama ninguén para nada, sabíalo? Eso non é culpa miña, ademais... Desde hai 2 días. 2 días? A min tampouco me chamou ninguén. Non mandes con contos que te estás forrando a conta Que miña. non, home, que che digo que desde hai... Ai, anai, que me pariu. Perdón, en a casa dos Mato? Sí, a segunda pista á dereita. Gracias. Tú ve lo que estás facendo. Ese é o veterinario da pastoriza, non? Estáse poñendo as botas á conta nosa. Así que mentres nós discutimos, ese é o que vai por todas as casas. Pois sí. Bueno, o xa de Mato non vai, que mandei por outro lado. Tens que falar con ela. Mingos ten razón. Esa rapaza toca o que quer. Non sei. Estades seguros? A mela tocar, a verdade que toca bastante ben. Madia leva, é o que necesitamos. Ademais, está boísimo. Pois dillo tú. Veño, xa tiñas no bote. Que? Xo digo eu, que carallo dis, imbécil? Nada, nada, que parecía que lle caías ben. Non sabía nada. Non lle fagas caso, que este tipo está moi mal da chota. Tanto ten. O caso é que a temos que convencer para que toque con nosotros. Pois a min non me parece tanta cousa, Pero que dis? Non viches como tocaba? Si, home, si. Claro, como está boísima. Non hai iso. O de capar é cousa miña. Vale, pero ti non te metas en cousas que precisen cirurxía. Cá, eu non lle meto un coitelo a un animal nin tolo. A non ser que haxe que matar un cocho, Tú aí non te podes meter. Non te preocupes, non teño interese ningún en facer de matache. Ben, pois polo demais, a partes iguais. Home, iguais non. Eu son a veterinaria. E ti é o meu axudante. Cheches de axudante nada, socio. Axudante. Socio. Axudante. Vale, pero con soldo fixo e quero tamén unha participación nos beneficios. Axudante con soldo e bonificacións aumentan os beneficios. Ui, que leria, Carmela. E a Seguridade Social tela que pagar ti. Cá, eso nunca, non o fixe nunca, nin o vou facer agora. O Estado non leva un peso meu, Se imos traballar xuntos, quero que teña os papéis en regla. Así que xa te podes ir facendo autónomo. Tá ben. Pois logo queda feito. Aquí tela a miña man. Veña, imos de botar unha fecha para celebralo. Alá. Xa debes estar en piques de despertar. Pero que fixestes? Non queren dicir. É unha sorpresa. Contoume o meu curmao, sai nunha película. O qué? Que é o que sai nunha película? A nosa vinganza. E como se titula a película? Nin idea. E que a facer eu? Tal como me pediu, tiña que dicirlle que sí. Eses son vos socios. Que sorte tiveches, Sorte tivo ela, que sen mí non vai a ningures. E tú sen ela tampouco. E agora vas gañar cartos como a area. Home, tampouco é como para retirarse en 2 anos, Pero... Non sei, tú para negociar sí que vales. Adiviños que nos tes levantado a nosotros. Veña, Eladia, se coa primeira paga cubro todo o que vos debo, pero agora... Outra voltiña, non é? Me digo eu, hai no que celebrar, non, virtudes? Bota aí. Tiñadesme que ver discutindo, fune traendo ao rego. Oi, tampouco me convenceu así como así, Pero vou eu e miro os ollos así e caeu redonda.
Se viras como lle brillaban os ollos, estaba moi contento por traballar comigo. Velle vir ben. Fíxate tú, Silvino con xefe. Calquera o diría. Non o fixen só por el. A verdade é que precisaba un axudante. Claro, muller. Por lo menos así non te vas volver a extraviar. Non é por eso. Tiña razón. Silvino ten moi boa man cos animais. E aquí non é como nas clínicas de Vigo. Aquí hai que mover unha vaca, axudar nos partos... E mira unha cousa... Xa lle dixache a Alfonso? Alfonso? Non. Non pensei nel. Crees que lle vai parecer mal? Que é, Repolo? Non lle vas pedir? Teño que facelo, senón os outros matan. Pero é que non me atrevo, tío. Déxate de changas, ó. Que carallo espera? Vai ali e pídello. Bótalle peito, rapaz. Hola. Podes sentar. Xa o fixen. Perdón. Sentei sen permiso. Mira, o caso é que os do grupo queren que... Vaya, gustaríalles que entrases no grupo. Claro, se a ti che gusta a música que nos facemos. Gústame. Entón entras. Non. Por qué? Gústame a música, o grupo e que queiran que entre. Pero hai unha cosa que non me gusta. Ti. Que, Tron? Como foi? Nada, está un pouco indecisa. Hai que lle dar un poquinho de tempo. A ver, logo. O capitán, e máis, non sei se 2 e 3 Brais, por favor, baixa eso. Os mariñeiros morreron todos afogados e enterráronos no cabo da area. A ver, rapaz, é que non escoitas. Pois apareceu a muller do capitán, Francisca Duval. Touche falando, Brais. Baixa ese traste dunha vez. Entonces o cura, naqueles tempos, lo quixo enterrar aí no atrio por culpa que eran protestantes. Que tontería, pero bueno. Hola, boas noites. Quedou dormido. Que tal che foi o día? Moi ben. O problema con Silvino xa está resolto. Xa sabía eu que o comandante ese non podía sair ca súa. Como fixeches? Todo ten amaño. Chegamos a un acordo. Un acordo? Que clase de acordo é ese? Pois nada, contratei. Que? Como que o contrataches? Carmela, eso non! Alfonso! Podes deixar de berrar? Quero dormir.